Espera. Ben, bo día a todos e a todas. O proxecto de lei de reforma da lei 4/2007 do 20 de abril de coordinación de policías locais chega tarde. Nos entendemos que chega tarde. Chega tarde, ademais, porque se perde unha oportunidade de telo feito bastante antes para, abrindo ese proceso de consulta de participación e diálogo, porque alguén non coincide coa súa valoración de que se fixo atendendo as suxestións, porque nos temos constatado que nese sentido o proceso de consulta non foi todo amplo e todo o rico que deberá ser contando coa participación de todos os axentes sociais implicados neste corpo, neste servizo público de proximidade esencial para a cidadanía galega. Estamos, ademais, no remate dunha legislatura que se caracterizou polo recorte de dereitos, polo recorte económico prolongado, pola pauperización da sociedade e pola degradación dos servizos públicos. E desde ese enfoque é como nos entendemos que esta reforma da lei, que é necesaria, sí, pero chega tarde de forma electoralista e dunha maneira, podemos dicir, epidérmica. Menos de 10 anos, e non en tanto xa hai aspectos que desde o inicio, no 2007, xa dicían que estaba nacendo de forma aibada, porque había sentenzas que xa falaban en contra da dispensa legal, a dispensa de grau. Como dixo vostede, outras sentenzas máis recentes, no 2014, pois que impedían poñer un límite de idade, e inciden, lóxicamente, na necesidade desa reforma. Pero nos entendemos que o procedimento, a fondura da mesma, non son as máis acaídas. A modificación que presenta o goberno de dereitas non incide en aspectos que son precisos afrontar de forma decidida para avanzar na profesionalización das policías locais e evitar o uso sectario, partidista, clientelar deste corpo de seguridade. Sabemos perfectamente o que acontece ás veces coa policía local en determinados concellos. E vostede falou, ademais, cando falaba de participación, de que 4 concellos. Sabemos que son 129, se non me equivoco, os concellos que dispoñen de policía local. Por tanto, 4 concellos de 129 non semella, desde logo, unha forma de participación extensa. Dos 96 artigos que contén a Lei 4/2007, a presente proposta atinxe só a unha cuarta parte do total dos artigos da lei. Os que teñen que ver co réxime de funcionamento da Comisión de Coordinación, coas escalas e categorías, co ingreso, promoción e mobilidade, coa idade de xubilación, coa segunda actividade, sobre todo co réxime disciplinario e co requisitos de acceso ao Corpo de Vixilantes e Auxiliares Municipais, e se suprimen os aspectos que foran sancionados referidos á homologación do título que concedía a Academia Galega de Seguridade Pública e engadindo unha disposición adicional única coa equivalencia de titulacións en base á Lei do Emprego Público. Pero non pode ser, como decimos, que quede nun estado epidérmico superficial. As circunstancias actuais informan un terrible baleiro de recursos humanos e materiais na plantilla da policía local en toda Galicia, que podería ser inferior, segundo algúns datos, nun 40% con respecto aos propios números que se marcou a lei a través dos decretos que a desenvolvían. Isto xa fala dunha ausencia ou dunha certa ineficacia a hora de controlar e de dotar dos mecanismos precisos para que os concellos podan cumprir a lei. Nese sentido, hai que dicir que é responsabilidade da Xunta. Ten que velar polo exercicio das súas competencias en escrupuloso respecto coa autonomía municipal en materia de coordinación e formación das policías locais. Por iso, vostedes, a Xunta de Galicia, teñen a responsabilidade política
de establecer as medidas e as ferramentas que permitan fixar unha homoxeneidade, unhas políticas homoxéneas, unhas bases comuns no réxime xurídico, no réxime estatutario, dos corpos de policía local, homoxeneizar os criterios de organización e o réxime de funcionamento, a uniformidade nos procedimentos comuns de selección, promoción e mobilidade, mellorar a profesionalización, evitar vicios pasados, actuais e os que podan repetirse se non se actúa conforme ao que se debe facer. Entendemos que a reforma debe ofrecer os mecanismos legais que impidan o uso caciquil das policías locais. Existen, ademais, podemos distinguir nesta modificación da lei dúas partes. Por unha banda, as eivas que se detectan nas ausencias, debido a ausencias, e as eivas que se detectan no que incorpora a propia modificación. En canto ás eivas, podemos enumerar algunha delas. Por exemplo, hai necesidade de establecer un mecanismo efectivo de control e observancia do estrito cumprimento dos termos establecidos na lei para que se dé a función de coordinación e unificación. E isto vai unido precisamente a unha das eivas do que figura, porque a Comisión de Coordinación, que no actual texto da lei ten 4 xuntanzas, pasa a ter 2. É dicir, é como dar un entender que non se fixo, tendo en conta a realidade actual da policía local, esa comisión de coordinación a través de 4 xuntanzas non foi quen de coordinar, e vostedes pretenden que o faga a través de 2. Entón, moito nos tememos que o único que é que esa comisión de coordinación se conforma como un organismo máis que se reunirá 2 veces, pero sen a decisión firme de facer aplicar o que se consigna a lei. É dicir, e vostedes, moito nos tememos que traballarán nesa liña, porque de 4 a 2 está claro que se empeora. A necesidade de ter en conta a pluralidade existente nos corpos de policía locais. Isto é unha demanda de sindicatos de policía local que din que a representatividade ten que ser acorde a mesma, é dicir, a realidade, e que permita a participación real, que permita o diálogo para que se adopten as decisións que mellor beneficien o corpo de policía local e, polo tanto, o servizo público da policía local e, polo tanto, a cidadanía galega. A actual Comisión de Coordinación, nese sentido, semella non responder a esa realidade plural. A propia realidade, o vemos nos números que se indican, o contexto de recortes orzamentarios afectou gravemente a capacidade operativa dos concellos, sendo os concellos pequenos e os concellos do rural os que máis dificultades teñen para manter unha policía local con condicións dignas que merecen os traballadores e traballadoras da policía local. Por lo tanto, haberá que establecer os mecanismos administrativos para que determinados concellos que estean nunha mesma contorna podan garantir a provisión do servizo público de forma axeitada. Isto debe regularse. Non pode deixarse pasar a ocasión de regular este aspecto, porque así evitaremos os atrancos endogámicos que só provisionan o servizo en función de determinadas cotas de poder, porque tamén a policía local está visionada como unha forma de poder, de cotas de poder. E iso nos, a lei, é o que ten que impedir, e poñer todos os remedios posibles para ter un servizo público conforme aos valores da democracia, aos valores da ética, e impedir o uso caciquil deste corpo. A profesionalización dos servizos, a calidade do servizo público, non poden estar supeditados aos desexos interesados de ninguén, sexa do signo que sexa. A cidadanía, sexa de onde sexa, viva onde viva, merece o mesmo servizo público de calidade con respecto a este corpo. Temos que mencionar a diferenciación salarial denunciada pola propia policía local que existe entre concellos por prestar a mesma función e, ao mellor, separados por unha serie de quilómetros, nada máis. E claro,
iso provoca, lóxicamente, que en algúns casos pode chegar a 800 euros de medio mes esa diferenciación salarial, claro, sendo idénticas a antigüidade, os servizos e as funcións, e, polo tanto, iso opera que exista un desexo lóxico de moverse dun concello a outro en función, precisamente, desa diferencia salarial. É dicir, nos pensamos que aí compre actuar para homoxenizar o que é esa función, ademais, tendo en conta os requisitos de antigüidade de servizo e función. Ben, no decreto 243/2008, 16 de outubro, polo que desenvolve a lei 4/2007, do 20 de abril, establecese na súa parte expositiva, e algo xa se dixo por parte do Grupo Mixto, que é recomendable aspirar a 1,8 policías por cada 1000 habitantes. Está claro que iso choca co que figura no artigo 30.1 da Lei 4/2007, onde se establece que o número mínimo debe ser de 2 policías e un oficial. Isto, desde logo, contrasta coa legislación existente noutros puntos do Estado español, por exemplo, a murciana, onde se establece que o número será de 6 policías, un cabo e un sarxento, ou no recente anteproxecto de lei presentado en Andalucía, que sinala un número mínimo de 5 membros no artigo 12.1, ou nas localidades de máis de 5000 habitantes. En Galicia estánse dando situacións anómalas, e que, ademais, que incumpren ese precepto de seguridade o que vostedes tanto queren, dándose situacións anómalas con concellos con só un policía ou dous, concellos de 18.000 habitantes con 10 policías, e as grandes cidades, o sabemos, todas presentan déficit de plantilla, todas. O ideal debe ser un número par. Isto é unha reclamación, sobre todo para evitar o perigo da ronda realizada por unha persoa. É evidente. Compre regular, polo tanto, a patrulla 2 e evitar así situacións de risco para a policía local nos supostos casos en que se permita turnicidade de rúa individual. Ningún dos 129 concellos con policía local cumpre as ratios. Compre regular de forma clara a movilidade horizontal entre localidades e vertical dentro da propia localidade no ascenso profesional, evitando o cursus honorum endogámico, para que os principios constitucionais de mérito, capacidade, igualdade e publicidade sexan a lógica e non a anomalía, así como un proceso que nos entendemos que deberá ser centralizado e sexa o mellor indicio de que avanzamos na profesionalización deste servizo público. E, finalmente, outra das eivas que se solicita é que para un mellor desenvolvemento da normativa compre fixar a elaboración de regulamentos orgánicos para o funcionamento do servizo público da policía local. E entre outras eivas que deixamos denunciar, xa comentamos que nós non entendemos como pretende mellorar a coordinación reducindo o número de reunións ordinarias de 4 a 2, non o entendemos, porque é fundamental poñerse a traballar firmemente para que sexa un órgano de control, de supervisión, de coordinación eficaz e eficiente. E outro aspecto que nos entendemos que non deberá constar nunha democracia avanzada, así polo menos o entendemos desde AGE, é que se negue o dereito fundamental de folga. Non o entendemos. Este exercicio é considerado falta moi grave. Nunha democracia, todo traballador, toda traballadora ten o dereito de folga, debe ter o dereito de folga. E, polo tanto, por todas estas razóns expostas e que falan de que sí é necesario a modificación da norma, que chega tarde, que non incide no diálogo e na participación suficiente con todos os axentes sociais implicados, que chega, ademais, dunha forma epidérmica, incidindo só nos aspectos que foron sancionados, sobre todo a través de sentenzas contrarias, pero non ataca o que realmente debe facer, que é eses principios que hoxe en día fan que a policía local teña un corpo mínimo, un corpo ineficaz ás veces para facer a súa función, e que teña e que non poda prestar o servizo público con garantías. Polo tanto, por iso, Alternativa Galega de Esquerda presenta a devolución á totalidade deste proxecto de lei. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Rom. Grupos no